O Chantada B comezou xa a pretempada cos primeiros adestramentos ás ordes de Juan Rodríguez García. O grupo concentrouse no Sangoñedo ás 8:30 da tarde para empezar a rodar unha tempada estreando unha categoría na que tentarán manterse. Xa teñamos ganas de que chegara este día, xa pasou tempo suficiente para desconectar, para descansar e penso que ahora todos temos ganas de fútbol e máis nesta tempada ilusionante nunha categoría nova para o equipo e que creo que todos afrontamos con moita ilusión. No último mes confeccionouse prácticamente un equipo aínda aberto en función do volume de xogadores que xa adestran co primeiro. Co primeiro equipo pois empezaron a adestrar 26 xogadores, deses evidentemente algún caerá po equipo B, ben sexa de forma definitiva ou algún sub-23 que poida alternar, e a maiores pois da plantilla do ano pasado temos a incorporación de Pisto que se incorpora de xuvenís, temos a Manuel e Tara que chegan do Taboada, Manute que chega do Chantada Atlético, Amis que non xogou fútbol a tempada pasada, despois está Adrián que xogou no antes a temporada pasada. Así de cabeza, pois, creo que son as incorporacións, espero que non se me olvide ningún. Un pouco o que buscamos foi facer un bloque máis ou menos homogéneo, de un nivel similar, máis amplio ou mellor co de tempadas pasadas, porque sabemos que a primeira regional é unha categoría máis longa que a segunda, máis exixente, e o que buscamos é pois, poder competir a tempada inteira con garantías. Bueno, aquí temos que adaptar un pouco pois, a disponibilidade de campo, ser tantos equipos, tamén a certos temas que por ser un filial, como comento, pois estamos un pouco pendientes da confección final da plantilla, pero bueno, creo que é importante querer traballar e a partir de aí adaptarnos a eso. Creo que xa desde o principio debemos empezar a enfocar o que queremos como equipo, non só centrarnos no físico, porque consideraría que eso sería perder o tempo noutros aspectos, e xa pois empezar a saber como queremos xogar o, digamos, o estilo de xogo, entre comillas, ou a forma de xogar que podamos ter, e de feito, pois xa temos partidos agora pronto para empezar a que rode o balón, e iso é o que máis lles gusta aos xogadores nesta época. Comezarán na casa cun choque amigable os xoves entre os equipos afeccionados a E B. Servirá como a primeira toma de contacto de 11 para 11, despois o sábado ás 5 da tarde xogamos aquí no Sangoñedo contra o Barbadar Xuvenil de Liga Nacional. E, bueno, a partir tamén da próxima semana tamén teremos dous partidos sempre, un entre semana fora da casa e outro o fin de semana aquí en Chantada, e co cal xogaremos creo que un total de 7 ou 8 amistosos porque, bueno, personalmente creo que é a mellor maneira de prepararse, os xogadores tamén les guste e poden ser boas probas para rodar o equipo de cara ao inicio de competición. A Liga arranca o 4 de setembro en San Ciprián. Un equipo que a tempada pasada acabou na zona media baixa da táboa, pois co cal será un partido xa importante para nós desde o principio. Enténdese que, bueno, en xeral o obxectivo da tempada, aínda que vos falte moito que falar, moito que definir, pois vai ser intentar manterse nesta nova categoría. Sí, evidentemente, aspirar a cotas maiores sería de ilusos, porque somos un equipo que por primeira vez na historia compite nesta categoría, ademais con moita xente que non o fixo nunca, pero evidentemente non ten que ser ningún tipo de excusa para decir pois que non vamos ser competitivos nin nada similar. Se estamos nesta categoría porque o ano pasado a xente que traballou aí, tanto Marolas como os xogadores, o ganaron, e os que chegamos novos este ano, máis os que se manteñen do ano pasado, intentaremos sumar o gran traballo colectivo que tiñan do ano pasado, tanto a nivel grupal como futbolístico, e a partir de aí creo que podemos ser competitivos contra calquer equipo e na propia competición ata o final.